Prezado público, benvidos. E non hai, me parece, el tipo climático aquí de boas noites nin cousa desa, porque hoxe está criminal a cousa. Atopámonos un día máis aquí, reunidos nesta ocasión, para presentar o libro catálogo da exposición Doña Emilia e Compostela. Mostra comisariada magistralmente polos profesores José Manuel González Serrán e Santiago Díaz de Laje, que estivo aberta no Colexio de Fonseca dende o 4 de marzo ata o pasado 24 de abril. Con esta presentación, fechamos os datos dedicados a conmemorar o centenario que se cumpre no día de mañá do falecemento desta ilustre escritora, referente de progreso no período comprendido entre finais do século XIX e principios dos XX. Aristócrata hispana, novelista, xornalista, ensaísta, crítica literaria, poetisa, dramaturga, traductora, editora e catedrática e conferenciante. Nas súas ideas e actuacións foi, ademais, unha firme precursora da defensa dos dereitos das mulleres e do feminismo. Dentro deste centenario, tras a inauguración da mostra, os actos conmemorativos comprenderon dende conferencias ata visitas guiadas, pasando por publicacións e emisións radiofónicas. Así, nos luns do Ateneo, dedicouse a tradicional conferencia do Día da Muller á figura da escritora, unha charla impartida pola académica de honra Marina Mayoral, que levou o sucesivo e crítico título de Dona Emilia entre a hostilidade e o ridículo. O objetivo de contribuir a ofrecer unha visión máis amplia da mostra e ofrecer un maior detalle do ali exposto, tamén se realizaron todos os sábados dos meses de marzo e abril visitas guiadas polos seus comisarios. Ademais, durante o mes de marzo, tamén se distribuiu en colexios, institutos e entidades consteláns en outros puntos de Galicia a obra El vidrio roto, cuento para las Américas, editada e introducida polo noso directivo José Manuel González Serrán, algo que vimos facendo con todas as publicacións do Ateneo e que repetiremos con este catálogo. Todo isto viuse complementado polas emisións de Radio Ateneo, onde tamén se ensalzou a figura e obra de Pardo Bazán, dende diversas perspectivas, os aspectos máis destacados da súa biografía no programa As mujeres en el callejero de Santiago, de Carmen García, a perspectiva feminista na entrevista a Marina Mayoral con motivo da conferencia nos luns do Ateneo, ou recomendacións de obras adaptadas á infancia sobre esta personalidade imprescindible que nos ofrece Pilar San Pedro no seu libro Libros para as Medras. Deste xeito, clausuramos o seu centenario presentando esta obra que recolle non só os documentos, fotografías e grabados expostos na nosa mostra, senón tamén unha escolma de archivos inéditos da Pardo Bazán, contribuindo á prolongación da exposición para unha maior divulgación do seu contido, que nos detallará a continuación, o seu comisario e que ainda se poderá visitar ao longo deste mes no Centro Social Cultural de Santa Marta e durante o vindeiro mes de xuño no de Fontiña.
A seguido, teñen a palabra os profesores comisarios destes actos, José Manuel González Serrán e Santiago Díaz Laje, como esenciais intervintes na apertura desta tan significativa efeméride evocativa da lembranza da ilustre escritora europea que foi Emilia Pardo Bazán. Agora ten a palabra Muchas gracias, señor presidente. Señor presidente del Ateneo, querido Salvador, conselleira do Concello de Santiago, querida Mercedes Rosón, secretaria da UFC, querida profesora Mar Lorenzo. Boas tardes a todos e moitas gracias por súa presencia, pola súa presencia. Un dos primeiros visitantes da exposición Dona Emilia Compostela, colega e amigo que ha comisariado algunhas moi importantes desas cidades, preguntoume se non publicaríamos un catálogo, porque, nas súas palabras, unha exposición sen catálogo é como se non tivese lugar. Algo así, engado eu, como esas interpretacións musicais ou teatrais das que só queda un belo recordo, pero que ninguén tivo a precaución de registrar audiovisualmente. Afortunadamente, o Ateneo de Santiago, que xa fixo o esforzo de poñer en marcha este proxecto, culminou uno con esta edición que agora presentamos. Vamos a ver. Pero este libro non é só o catálogo da exposición, senón que é algo máis, como enseguida explicará o meu compañeiro no comisariado Santiago Díaz Laje. Correspóndeme, pois, explicar a primeira parte dese libro, a parte ilustrada. E para iso, quero lembrar algo do que dixen no acto inaugural. Neste tipo de exposicións, sempre teñen vantaxe as de fotografía, pintura, grabado ou calquera das artes plásticas, porque nelas hai un lóxico predominio da imaxe, o que as fai máis atractivas. Pero esta é unha exposición literaria sobre unha escritora. Por tanto, nas vitrinas hai libros e documentos, e nos paneis textos ilustrados con grabados, fotografías, antigas e actuais, facsímiles de documentos, é dicir, unha exposición para mirar, pero tamén para ler. Isto dixen. Pois ben, iso é o que temos aquí. Unha reproducción dos textos daqueles paneis, ampliada con algúns que entón nos recollemos ou fixemos abreviadamente, acompañada da maior parte daquelas imaxes. E para explicar o seu contido, permítame que lea algúns párrafos da presentación desta parte do libro. Tendemos a relacionar a Emilia Pardo Bazán coa súa vila natal, a Coruña, que la chamou Marinera, con Madrid e mesmo con París. Esas tres cidades ocupan, sen dúbida, lugares selleiros na súa xeografía personal e literaria. Pero non é menor, aínda que non resulte tan evidente, a importancia de Santiago de Compostela na súa biografía e na súa obra. Na orixe da exposición Dona Emilia Compostela está a vontade de dar a coñecer e ilustrar as relacións de Emilia Pardo Bazán con Santiago e a representación desta cidade nos seus textos, partindo de libros, documentos e imaxes procedentes de diversas bibliotecas e arquivos públicos e privados. A exposición e o libro consta de dúas partes, Emilia en Compostela e Compostela na obra de Pardo Bazán. Na primeira percorremos os anos 1866 a 1879, en que a escritora visita Santiago con frecuencia e entra en relación con distintas figuras e institucións que marcarán a súa personalidade literaria. Na segunda, ofrecemos unha escolma daqueles fragmentos dos seus contos, artigos, crónicas e novelas que, na nosa opinión, mellor ilustran a súa visión da cidade, acompañados de grabados e fotografías, na súa maior parte contemporáneos da autora, que permiten visualizar os lugares representados. Por lo que sabemos, a primeira estadía de Emilia Pardo Bazán en Santiago ten lugar en 1866, aos 14 ou 15 anos. Tras pasar algúns días na casa dunha amiga ou parente, evoca nun poema as súas impresións da que chama Tranquila, ciudad hermosa. A catedral, en especial a obra inmensa de Mateo, deixan nela fonda pegada e reaparecerán nos moitos dos seus textos de asunto compostelán.
Dende 1868, xa casada, reside temporalmente en Santiago con seu home, José Quiroga, estudiante de Dereito. Xunto a él, coñece o ambiente universitario en que situará a súa primeira novela, Pascual López, autobiografía dun estudiante de medicina, que participa na vida social da cidade. Móvese nos círculos tradicionalistas, dedica varios poemas ao pretendente carlista e a súa familia, en un deles refírese directamente aos incidentes que suscitara a fundación do Casino Católico Monárquico Carlista de Santiago, incidentes que se prolongaron durante 3 días, coa intervención do exército, detención e un morto entre os civis. Un dos arrestados neste disturbios foi Alfredo Vicente Rey, que será grande xornalista e amigo da nosa escritora. Pero Emilia móvese tamén en círculos universitarios nos que conviven científicos e homes de letras de ideas diversas, ás veces contrapostas. Ao largo da década dos 70, multiplica as súas estadías en Santiago e mantén aquí unha intensa actividade. Escribe versos, artigos de divulgación científica e mesmo un tratado sobre o absolutismo como teoría política. Consagrada aos seus estudos, ainda non se interesa pola novela, ni siquiera por los tomos de episodios nacionales dun tal Benito Pérez Galdós que ve un día no escaparate dunha librería da Rúa do Vilar. Pasa moito tempo lendo na biblioteca do convento de San Francisco, un dos espacios predilectos, e conversando con algún dos frades que ali viven, co propósito de preparar o seu libro sobre San Francisco de Asís. É un momento crítico da súa biografía personal e literaria, como xusire o Diario de mi vida, que escribe estando en Santiago durante unha semana do abril de 1879. Documento excepcional polo seu carácter íntimo e inédito hasta aí poucos anos. A primeira parte do recorrido remata en 1883, con Alfredo Vicente, que xa destaca, aquel Alfredo Vicente de entón, que xa destaca na prensa de Madrid, dedícalle a Parnavazán un penetrante artigo no diario liberal El Globo, que augura o seu recoñecemento na sociedade literaria española. A segunda parte da exposición, Compostela na obra de Parnavazán, recolle unha selección de textos de ambientación e temas santiagués, acompañados de imaxes que identifican referencias e dan a ver os lugares, espacios neles aludidos. Desde o artigo Impresiones santiaguesas de 1880 até unha contienda literaria sobre a Casa de la Troya de finais de 1920. Exploramos diversas facetas do xornalismo e da narrativa de nosa autora. Santiago aparece e reaparece con este ou con outros nomes como Estela, Montañosa, o Libredón, en artigos, crónicas e contos publicados ou en novelas como Pascual López, Os Pasos de Ulloa e a inconclusa La Esfinge. Repasando estes textos, decatámonos de que Parnavazán tende a concentrarse en edificios, espacios e lugares situados dentro do recinto amurallado da cidade, e no seu contorno máis próximo, a catedral, a súa inmediación, especial a Praza da Quintana, os mosteiros, os conventos, como o San Paio de Altares en San Francisco, as casas e pazos máis sobranceiros, como a de Vendaña, coas súas plantes, as rúas e prazas con seus ambientes, a Alameda, a Ferradura, paseos e observatorios da cidade. Con todo, a súa visión de Santiago é rica e profunda, recoñece as particularidades dos seus procesos tradicionais, non ignora as historias e lendas da vila e da Bisbarra, ni o resurgir de culto xacobeo e das peregrinacións. Termino. Antes de pasar a palabra ao meu compañeiro Santiago Díaz Laje, impórtame destacar un aspecto fundamental deste libro que tanto el como eu queremos ponderar e agradecer. O extraordinario traballo de Alberto Rodríguez, diseñador e maquetista de Campos da Nube, que non só plasmou de maneira acertadísima as nosas propostas no que se refire ás imaxes nos paneis, sino que agora reordenou todo isto para converterlo nun fermoso libro. Algo que sin duda constitúe un dos seus principais atractivos, os textos de doña Emilia, por supuesto. Muchas gracias. Santiago. Boa tarde. Como xa falou José Manuel antes, non é necesario que saúde as autoridades presentes, pero sí que agradecer a presenza de tanta xente nun acto que é un pouco ainda extraordinario para nós. E eu vou falar da
segunda parte do libro, que é unha parte un pouco novidosa, incluso para nós, porque é unha excrescencia do traballo que fixemos organizando a exposición. Nós fomos dándonos conta de que na exposición nos paneis, a pesar da magia e da técnica da representación gráfica exercida por Alberto Rodríguez, que mencionou, que non collían todos os textos que nos queríamos presentar. E entón empezamos a sentir unha certa ansiedade propia dos filólogos porque os textos non estaban completos. Cando apareceu a posibilidade de facer o catálogo e de incluir nele os artigos, foi un alivio para que se e para mí pensar que os textos poderían estar prácticamente completos ao alcance do público. A historia do proxecto realmente é esta. A vontade de dar a conocer unha relación que é máis profunda do que realizamos pensar de Emilia Pardo Bazán con Santiago. Son os que presentamos no libro textos relativamente pouco conocidos, sobre todo conocidos de especialistas. Non só porque o xornalismo de Emilia Pardo Bazán é relativamente máis conocido, porque é moi extenso, sino tamén porque son textos dispersos. En que existan recompilacións que nos entregamos para facer esta edición, realmente moitas veces conocer estes textos é cousa incluso de azar. Cubre os textos que o primeiro e o último texto da segunda sala de exposición, a que se refire a Compostela na obra de Emilia Pardo Bazán, son o último e o primeiro e o último no tempo, cubren o arco lido de 1880, cando acaba de publicar Emilia Pardo Bazán a súa primeira novela, Pascual López, ata 1920, un ano antes do seu casamento que decidimos conmemorar exactamente mañana. Son, ademais, textos variados, publicados en parte en España, primeiro en Galicia, en Santiago, na revista de Galicia, de Coruña, que ela dirigía, e antes, en la Ilustración da Galega Asturiana, que naquela época dirigía Manuel Murguía, e inmediatamente despois Alfredo Vicente, protagonista incidental desta exposición, ao final. Publicados tamén en Madrid e publicados incluso en América. Porque non só temos textos publicados en Buenos Aires, sino tamén na Habana, no Diario da Nación e no Diario de la Marina. O que nos gustou de facer esta escolma foi constatar que Santiago aparece frecuentemente nas tribunas, como naquela que dicía, onde Pardo Bazán escribía habitualmente. En la Ilustración Artística de Barcelona escribeu durante 20 anos, en la Nación de Buenos Aires asiduamente tamén durante bastante tempo, e no Diario de la Marina igualmente. En todos esos jornais fala habitualmente de Santiago, e os textos que nos recollemos teñen varias dimensións. Como non se trata de resumir o que xa tendes no libro, simplemente vou salientar algúns detalles que a nos pareceron particularmente característicos. En primeiro lugar, o interese de Emilia Pardo Bazán polo significado histórico de Santiago como elemento do mundo cristiano e tamén polo culto xacobeo, porque dende moi nova, por contacto coa sociedade santiaguesa, quizáis tamén con López Ferreira, o historiador que dirixiu as obras destinadas a encontrar os restos do apóstolo na catedral, ela sinte unha enorme fascinación por esta parte da cidade. Ela é un pouco anticuada, é dizer, afeccionada a coñecer os monumentos, as pezas artísticas e aquilo que ficou un pouco olvidado ao longo da historia. En alguna das súas crónicas descríbese como viajera que toca unha revista. Fala deste viaxeiro en terceira persoa, pero claramente la se identifica. Como viaxa, moi pronto ten conciencia das contingencias da viaxe e non mira con antipatía aos turistas. Pode distinguir entre eles os que son turistas ilustrados que visitan e que comprenden o lugar no que están e turistas de outras partes que hai que ilustrar. Son actitudes delas que se cadra a nos resultan particularmente interesantes. Hai tamén unha dimensión máis incómoda da cuestión santiaguesa ou compostelana, que é a dimensión colonial. É dicir, o momento en que Emilia Pardo Bazán fala do Santiago Matamouro e do Santiago que
se relaciona coa dominación de Marrocos durante a Guerra do Rif. É dicir que o Santiago de Emilia Pardo Bazán cubre moitos aspectos, algúns que nos resultan máis simpáticos e outros que nos resultan quizás máis problemáticos. O que a nos parece interesante desta escolma é ver que, ao longo do tempo, a reflexión sobre unha cidade que coñeceu moi ben foi unha ocasión para pensar en cuestións moi variadas nas súas ideas, na política, na cultura do seu tempo, etc. Vou rematando. Esa cuestión de ler aspectos pouco coñecidos de Emilia Pardo Bazán foi o motivo que a nos moveu a incluílos neste libro catálogo que eu trouxemos nunha versión primigenia, que é a maqueta que fixemos cando estábamos traballando nos textos e pulindo a última versión. E quixen traer esta versión non porque desconfiase da existencia de Campus na Nube, pero deixalo claro, sino porque para min representa o que se pode facer cando os textos e as imaxes e as ideas soltas se convirten nun libro. E como sabemos, que nos dedicamos a isto unha cousa moi diferente da intención dos autores. É o feito dunha cooperación e eu quero rematar dando grazas ás persoas que fixeron posible. Nada máis. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos, presidente, querido Salvador. Pois como se repetiu aquí varias veces, mañá cúmprese 100 anos do falecemento da nosa querida dona Emilia Pardo Bazán, un aniversario que precisa lembrar, visualizar e difundir por moitas razóns, non? Por dúas fundamentais, por a universalidade e calidade literaria da autora, cada día máis grande, creo que este centenario está servindo para facela ainda moitísimo máis grande, e despois pola súa incuestionable vinculación con Santiago, cidade que foi escenario e inspiración profunda de moitas das súas obras, como acaba de decir Santi, hai un momento que esa relación con Santiago de Compostela é moito máis profunda do que parecía, non? Eu quero felicitar e agradecer tamén ao Ateneo de Santiago por levar a cabo este objetivo coa publicación deste libro e coa exposición que tivo lugar no Colexio de Fonseca, como ben dixo Carmen Salvador, mañá inaugurase, empeza un percorrido por centros culturais da nosa cidade, inauguración no Centro Sociocultural de Santa Marta para que podan empezar a mirar a dona Emilia cos vecinos e as vecinas deste barrio. Os privilexiados que podemos visionar a maqueta, porque onde un pouco para preparar a miña participación na presentación, pois podemos disfrutar e podemos afirmar que se trata dun grandísimo traballo de investigación que xa estamos na exposición, de unha importantísima recompilación documental de feito do traballo incansable de Santi Díaz e de José Manuel González Ferrán. A miña enhoraboa por este libro tan completo que tan ben describe a relación da autora dos casos de Ulloa con o objetivo con a nosa cidade e tamén pois parabenizar ao traballo de Alberto Rodríguez, que como dixo tamén antes, antes de empezar a presentación, que aquí isto non é un catálogo, son 2 libros, con 2 partes diferenciadas, explícitamente diseñadas e articuladas con moitísimo cariño e moitísima elegancia. Bueno, esa relación de dona Emilia estudiada aquí en todas as súas dimensións, onde a súa estadía en Santiago se resiste a primeira parte do libro, que ata a influencia de Compostela na súa obra, que queda reflexada con todos estes artigos na segunda parte da presentación. E na presentación do libro, que Santiago de Compostela aparece, reaparece con estes ou con outros nomes,
nomes, en archivos, crónicas e contos publicados na prensa periódica española e americana, en relatos editados nos artículos de coleccións de grande difusión como Los Contemporáneos ou el Cuento Semanal, na novela inconclusa Los 15, e tamén, por suposto, nunha das súas obras máis importantes dos Pazos Illa. Podemos decir que a nosa cidade é, como dixemos ao principio, unha fonte de inspiración para a dona Emilia Pardo Bazán. E Compostela di, tal e como recolle na súa publicación, monumentales edificios, altas iglesias con grandes retablos de amortiguado oro, calles estrechas e irregulares con arcos de soportal que parecen hechos por encargo para misterios y tapujos. Paseos cuyos árboles se deshojan lentamente y sus hojas mueven bajo los pies escasos transeúntes. Alrededores apacibles, mudos, verdes y frondosos a causa de la humedad, pero sellados con la tristeza peculiar de los países de la montaña. Tal es Santiago. Santiago preséntase como unha cidade de referencia na súa obra, unha cidade que marcou a cal seguir a pegada durante toda a súa vida. Nos, creo que lo sabe José Manuel e tamén Pilar, estamos preparando o Concello unha serie de roteiros de esa Compostela de dona Emilia Pardo Bazán. Espazos que tamén están presentados neste libro, dona Emilia Compostela, e na exposición homónima. Coa difusión do seu legado e da súa relación con Compostela, estamos transmitindo as novas xeracións que a están descubrindo pois a grandísima importancia literaria de Pardo Bazán, a grandísima importancia literaria e tamén moitas cousas máis. Unha escritora, poeta e ensaísta, antes de bater moi ben todo o que foi Salvador, e que soubo pois, plasmar nas crónicas da época máis alá das nosas fronteiras, a importancia a nivel cultural e intelectual de Santiago de finais do século XIX e principios do século XX. Eu quero ler unha parte do artigo número 3 da vida contemporánea, porque efectivamente centrase moito na igrexa, en Matamoros, na humedade, na chuvia, pero tamén fala de outras cousas. No número 3, que é la vida contemporánea, las comunicaciones en los alojamientos de Galicia, publicado na Ilustración Artística do 30 de setembro do ano 12, di: en la transformación que ha sufrido esta comarca llena de encantos y atractivos y que solo necesita hacerlos valer y que haya quien los mire, a Santiago de Compostela corresponde un papel nada secundario, el de centro científico, en competencia con los de Alemania y Suiza, donde se saca tanto partido de estas industrias útiles a la especie humana. Lo reclaman las tradiciones de su gran facultad de medicina, sostenidas hoy por doctores de merecida fama de iniciativas jóvenes y animosos. Alguno proyecta crear un gran sanatorio y clínica operatoria, pero no creo que a eso se limite. Santiago debe ser, en España, la meta de la medicina moderna. Los astros parecen estar para tal resultado en favorable conjunción y la enorme riqueza hidrográfica de Galicia puede contribuir a que el milagro se realice en breve. Esa era la confianza que dona Emilia Pardo Bazán tiña en Santiago. Esa é a confianza que 100 anos despois do seu falecemento lle devolvemos dende a cidade que a inspirou, reconhecendo e distinguindo o seu legado, recuperando para todas as xeracións futuras. Moitas gracias. Boa tarde a todos y a todas, queridos presidentes, queridos comisarios, querida Mercedes, Conselleira de Cultura da nosa cidade. Bueno, vou a ser moi breve, sería osada se comenzara a falar da figura de dona Emilia Pardo Bazán, tendo evidentemente a dos especialistas na sala. Pero sí me gustaría agradecer moi especialmente ao Ateneo a magnífica relación que dende que son vicerreitora xa vai a cumplirse 3 anos
Pero esta magnífica relación entre a universidade e a academia é unha, para min, das principais institucións da sociedade civil desta cidade. A verdade é que esa relación, sempre, ademais, as visitas do presidente de Pancho, sempre son visitas moi fructíferas, justamente, non solamente para a Universidade de Santiago o Ateneo, sino para toda a ciudadanía e para a cidade de Santiago. Esta magnífica relación nos permitiu ter este ano no Pazo de Fonseca magnífico traballo que definiría como a exposición universitaria en torno á figura de doña Emilia Pardo Bazán. Vai haber outras exposicións, de feito, se está preparando unha gran exposición por parte da Biblioteca Nacional con outras institucións, pero eu creo que esta exposición que o Ateneo levou ao Pazo de Fonseca se ten de definir como unha exposición universitaria e non é fácil logrado. Por que defino como unha exposición meramente ou genuinamente universitaria? Porque justamente en esa exposición para mí se xuntaban as tres misións que ten a universidade. A primeira, unha gran labor de investigación. A verdade é que, eu pude ir aprendendo co profesor González Serrán, un dos comisarios de exposición que me visitaba cada certo tempo, e me iba desgranando todos os achádegos que iban logrando tanto él como Santiago, e me iban descubrindo para mí unha figura como a de Emilia Pardo Bazán que me resultaba moi allea á cidade de Santiago de Compostela, porque vostedes recordarán que cando estudiamos a figura de doña Emilia Pardo Bazán sempre a vinculamos á cidade da Coruña. Entón eu, incluso co director da área de cultura, con Pablo San Pedro, decía non acabo de ver esta exposición porque non sei que relación vai a ter realmente doña Emilia ca cidade de Compostela. Bueno, pois esa gran labor de investigación que fixeron os dois comisarios levou aparellada unha gran labor de formación, non solamente, evidentemente, para as persoas que conformamos a comunidade universitaria, sino para toda a ciudadanía de esta cidade, que veo a vinculación clara de unha figura tan poliédrica como é doña Emilia Pardo Bazán, justamente coa súa cidade. Pero eu estaba, ademais, me están emocionando a exposición, o profesor González Serrán se encargou delo, pero eu sempre preguntaba ao profesor González Serrán que vinculación tiña doña Emilia coa universidade. E como vos investigadores, tanto o profesor González Serrán como Santiago, pois foron capaces de explicarme por que esa exposición ademais tiña que estar na Universidade de Santiago de Compostela. E é que, o profesor González Serrán se acordará justamente como no Pazo de San Jerome, me explicou que toda a curiosidade pola ciencia de doña Emilia se despertou nesta cidade e, polo tanto, na nosa universidade. Así que, como ven, pois foi unha labor, non solamente de investigación, sino tamén de formación, pero tamén, para mí, esta exposición cumple coa terceira misión que debe ter toda a universidade, que é a misión social, a misión de transferencia do coñecemento. Por que? Pois porque justamente con esas vitrinas, con esos maravillosos textos que, como decía Santiago, pois os académicos somos moi dados a meter para explicarlo todo, foron capaces de condensarlo, foron capaces de facer unha exposición tremendamente didáctica ao mesmo tempo, para que calquera persoa que entrara se emocionara coa exposición, se emocionara a obra de doña Emilia e entendera a relación de doña Emilia ca cidade de Santiago de Compostela. Por eso digo que para mí é a exposición universitaria en torno á figura de doña Emilia Pardo Bazán. E tamén le teño que agradecer, evidentemente, aos comisarios que traballaron ca área de cultura desde moitísima generosidade, enseñándonos en todo momento como colocar, e é complicado facer unha exposición basándose, ademais en estes momentos onde temos unha sociedade tan líquida e onde estamos tan acostumbrados ás imaxes,
a non profundizar, a non leer incluso, e arriesgar por facer unha exposición que efectivamente é unha exposición moi académica. Pero decía que eu teño que estar moi agradecida aos seus comisarios e, por suposto, bueno, pues quero facer tamén extensible ese reconocemento, ese agradecemento, como decía antes, ao Ateneo e, por suposto, tamén a propia cidade aquí representada hoxe na figura de Mercedes Razón. E, xa para rematar, eu creo que tanto a Ateneo como esta cidade como a Universidade de Santiago non podíamos ser mellor embaixador do ano de doña Emilia Pardo Bazán que telo no profesor González Serrán, e me permitirán que o diga así. Porque non solamente estou implicada con él en esta magnífica exposición, agora en este magnífico libro, eu tamén opino exactamente igual que este profesor da Universidade de Santiago de Compostela e que tamén foi comisario en moitas exposicións, que despois da exposición o que queda é justamente o libro catálogo, non un catálogo ao uso donde, bueno, pois o único o que aparece reflexado son fotografías, sino que un estudio en profundidade justamente de esa obra. Decían que non podíamos ser mellor embaixador, porque esa cidade, alá para o outono, vai a recibir de novo aquí, ademais en dous na Cultura Cultural, de novo no Pazo de Fonseca, de novo a figura de doña Emilia. E eso solo é posible justamente gracias a persoas que se dedican a estudiar, que se dedican a divulgar e que se dedican a que os demais podamos seguir aprendendo. Así que moitísimas gracias a todas e todos, ao Ateneo da cidade, por suposto, aos seus comisarios e, por suposto, ao profesor González Serrán. Moitísimas gracias a todos e a todas. No funciona, pero bueno, que es simplemente para clausurar o acto con esta memoria a Pardo Bazán, a nosa, en este sentido, despois, sobre todo, do que nos fixeron aquí alcalde a súa visión de Santiago, a súa vivencia de Compostela, e bueno, pues hasta aquí chegamos que vos guste o contido deste libro que promete ser realmente interesantísimo.